Boiro e Noia precisan sumar nesta xornada. Os dous conxuntos mídense rivais directos pola permanencia nunha fin de semana na que os dous buscan deixar atrás os malos resultados. Non están a ser xornadas doadas para os equipos da comarca que están a disputar a terceira federación. Tanto Boiro como Noia veñen de sumar malos resultados nas últimas semanas, o que está a complicar o seu desempeño na competición. O equipo adestrado por José Tizón non está a pasar polo seu mellor momento, xa que ven de sumar un punto nos últimos 15 en xogo. 4 derrotas e un empate e o balance do Boiro, resultados que mandaron o equipo ao 10º lugar da táboa despois de estar en postos de promoción de ascenso. Agora os boirenses afrontan un novo reto co obxectivo claro, gañar, e o deberán facer ante o Xuventud Cambados a domicilio. Non será un encontro doado, xa que os cambadeses precisan os 3 puntos para afastarse do descenso. O Boiro quere deixar atrás a súa última derrota, a sufrida a pasada fin de semana pola mínima na casa do Viveiro, e o deberá facer lonxe do seu feudo. Pola súa banda, o Cambados tamén quedou pola mínima ante o Barco. Este domingo, a partir das 5 da tarde, Xuven Cambados e Boiro mídense no campo de Burgáns por 3 importantes puntos. Mesmo obxectivo que persegue o Noia. Os brancos puideron facerse con 4 dos 15 puntos que se disputaron nas derradeiras 5 xornadas, pero continúan na zona perigosa da clasificación, xa que son 16º. Os noieses regresan ao seu feudo, onde sumaron o seu último triunfo no que vai de Liga, e queren rachar a xeira de 2 derrotas seguidas, a máis recente a da pasada fin de semana ante o Vilalbés. Nesta ocasión o Noia vivirá un duelo directo pola permanencia, xa que se mide o Viveiro, 14º clasificado, que avantaxa os da comarca en 7 puntos. Os lucenses veñen de encadear 2 xornadas positivas cun empate e un triunfo que conseguiron recentemente ante o Boiro, e poránlle complicado Noia deixar puntos no Julio Matomatito. O domingo ás 5 da tarde comezará a rodar o esférico neste duelo entre Noia e Viveiro. E na preferente, os conxuntos da comarca tamén precisan facerse cos 3 puntos. O Puebla, 10º, empatou a 1 o seu último duelo co Pol, polo que só ten 5 puntos de marxe co descenso. A parte baixa da clasificación do grupo 1 está moi apertada e un triunfo podería impulsar os pobrenses ata 7º posto. Este domingo recibe visita do Paio Saco, 8º, rival que encadea bons resultados, o último un triunfo ante o Burela por 3-0. Este domingo ás 4:30 a Alta albergará este trascendental duelo entre Puebla e Paio Saco. O Cea de Ribeira mira o abismo de preto xa que só ten un punto de marxe co descenso directo, marcado polo Burela. Os branquiazuis son 14º logo de caer pola mínima co líder, o Lalín, e precisan gañar para despegarse da zona perigosa. Esta fin de semana mídense o Sofán, 6º clasificado do grupo, que enlaza 2 empates seguidos, o derradeiro ante Órdenes. O Cea de Ribeira viaxa o domingo ao Carral para xogar ante o Sofán, partido previsto para as 4:30 da tarde. E o Dumbría afronta un duelo directo pola salvación. Os da Costa da Morte, antepenúltimos, reciben o Val de Narón, penúltimo, nun encontro clave nas súas aspiracións a loitar pola permanencia. O Dumbría mira con optimismo este encontro, xa que ven de firmar un gran triunfo ante o Victoria, e só un punto separa da zona da permanencia. O Narón, que perdeu co Miño, precisa gañar para non descolgarse pola loita pola permanencia, polo que se agarda un intenso duelo no Conco que arrancará ás 4:30 da tarde do domingo.